Bueno, moi boa tarde a todas, a todos, moitas grazas por estardes aquí nesta mesa redonda que organiza o BNG dentro dunha serie de actos públicos que vimos facendo ao longo deste mes en relación coas letras galegas e en concreto na situación do idioma. O primeiro día preguntámonos se Vigo quere galego. No segundo acto que fixemos falamos das posibilidades de vivir en galego que ten a mocidade, de traballar e de ter lecer en galego, e hoxe estamos aquí para falar da crianza en galego, especialmente en Vigo, non? Todas e todos sabemos, sin necesidade de que nos lo diga o Instituto Galego de Estatística, que a situación do galego en Vigo, especialmente entre a xente máis nova, é unha situación difícil, que as familias que teñen interese en educar as súas fillas, os seus fillos en galego, non o teñen nada fácil, pero de todas formas hai moitas opcións e hai iniciativas que amosan o esforzo e o interese que teñen moitas familias en vivirmos en galego, non? E iso é, sobre todo, o que queremos resaltar. Non quero continuar sin antes darlle as grazas á Libraría Cartabón, como sempre, por cedernos este maravilloso espazo de cultura, a Gonzalo, a Maribel, pero sobre todo por deixarnos facer aquí este acto, pero sobre todo polo traballo que fan todos os días do ano a prol da nosa cultura e da nosa lingua. Non hai máis que ver os andeis desta libraría, estamos rodeadas de literatura galega e é un gustazo pasar por diante dese escaparate e comprobar que Vigo é unha cidade galega, que ás veces nos esquecemos dese asunto, non? Entón, moitas grazas, Maribel, Gonzalo, e moitas grazas ás persoas que me acompañan aquí na mesa tamén por prestarse a participar nesta mesa redonda. Despois os presentarei con máis detalle. Para comenzar, quería comentarvos que a situación non é fácil. Todas e todos sabemos que o decreto do plurilingüismo foi un mazazo ao desenvolvemento do ensino en galego, non? O BNG estivo en contra estivo en contra dese decreto desde o principio, o decreto da vergoña. Pero, desde logo, non é o único, non, que fai a Xunta ou que non fai a Xunta pola nosa lingua. Son moitas outras cuestións, como, por exemplo, poderíamos falar da situación dos equipos de normalización lingüística nos colexios, non, que ainda hai pouco a nosa diputada Mercedes Queixas denunciou a situación destes equipos nos quedamos sin micro nos colexios do país. Pero, de todas formas, hai moitas máis cuestións que as administracións poderían facer e poden facer de feito, e non só a administración educativa. Desde os propios concellos hai moitas actividades, moitas cuestións que se poderían poñer en riba da mesa e que se poderían facer para favorecer a crianza en galego, non? Desde garantir que todas as actividades que realizan as AMPAs subvencionadas polo Concello, mesmo os comedores escolares que están subvencionados polo Concello, que se exixise que se presten eses servizos en galego, axudaría a que as crianzas tivesen ese ambiente galego no seu arredor. Por exemplo, as escolas deportivas do Concello moven todos os anos miles de rapaces e rapazas que botan moitas horas facendo deporte, e ese deporte, non vou dicir que todo absolutamente, pero a grande maioría se realiza en castelán. Hai moi poucas actividades deportivas en galego nesta cidade, cando moitas delas son precisamente soportadas e subvencionadas polo propio Concello, non? Os mesmos campamentos de verán e de épocas de vacacións que organiza o Concello de Vigo deberían garantirse que todos os monitores, as monitoras se dirixisen os rapaces en galego, que as actividades fosen en galego. Sería un xeito de que non pase o que lle ocurre a moitos rapaces e rapazas nesta cidade, que se non teñen o idioma galego nas súas casas, nos colexios en moitas ocasións o teñen en moi pouca medida, realmente botan a súa vida sin ter un ambiente galego ao seu arredor, non? É dicir, hai un montón de cousas que distintas administracións, máis alá da administración educativa, poderían facer por mellorar esta situación e por facilitarnos as familias que queremos que as nosas crianzas se eduquen en galego.
pero tamén outra das cousas que poden facer é apoiar iniciativas que hai a nivel asociativo ou de distintas organizacións que precisamente pulan neste sentido, non? E algunhas delas son as que temos hoxe representadas aquí e que queremos que nos presenten, por iso xa lles vou ir dando paso a eles e a ela para que nos presenten estas iniciativas e a continuación, despois de que falen elas e eles, poderemos ter un debate posterior para que fagades os comentarios que queirades, as preguntas que queirades, porque do que se trata, ao fin e ao cabo, é de que sexa unha mesa de debate, non? Onde poidamos todas escoitarnos, escoitar propostas, unha cuestión que en Vigo non estamos tan afeitas a que se nos escoite, non? Pois aquí podémonos escoitar, que creo que é algo moi importante. Entón, voulle dar paso xa a continuación aos compañeros que están aquí na mesa. A miña dereita está Anxo Terán, que nos vai presentar Correlingua, a iniciativa Correlingua. Temos a Aitor Rivas tamén, da Semente, da Escola Semente de Vigo, e a Conchi Cochón, que ven pola Asociación A Lingua, e en concreto nos vai falar dun dos programas que ten a Asociación A Lingua, que é o programa Apego. Entón, sin máis, a vos deixo, cedo a palabra a Anxo. Desculpade pola voz, non sei se se escoita, non a podo forzar. Vale, pois, supoño que algunha vez nos xornais vistes o Correlingua desenvolveuse en Vigo o día 26 de maio, vale. Se non o vistes, é porque non... Non, que non vai o Vigo. Que non. O Correlingua libre. Perdón, que son cousas que pasan cos chafallos. Bueno, intento seguir así. Sí, Se non o vistes, é porque moitas veces non o saben. Pero que saibades que este ano o Correlingua cumpriu xa 25 anos, é dicir, xa levamos 25 anos movéndonos por toda Galiza. E darvos un detalle: alumnado que participou algunha vez nos primeiros Correlinguas e hoxe ensinante, obreiro ou, eu que sei, caixeira dun supermercado. É dicir, xa temos 2 ou 3 xeracións que participaron no Correlingua. O Correlingua é unha asociación cultural que está composta pola CIGA Ensino, a SPG e a Mesa pola Normalización Lingüística. Levamos xa 25 anos, como vos decía. E o noso traballo non é un traballo que se desenvolva únicamente no mes de maio, onde se fan as carreiras, non. É un traballo que se fai durante todo o ano. Ese traballo comeza xa a principios de curso, cando nos ponemos en contacto cos centros escolares, convidámonos a participar e aparte presentámoslle un conxunto de actividades que aparte de servir para traballar no Correlingua, o que lle poden fornecer é de actividades para vivir e facer as aulas e para traballar en galego durante todo o ano. Quería falarvos un pouquinho deses obradoiros ou desas oportunidades que lle damos ao alumnado. Un é de Santa Lingua. En de Santa Lingua, os centros escolares piden participar e un poeta, unha escritora, achegas ao centro e eles son elas os encargados de facer o manifesto que se lee en todas as festas no ano seguinte. Temos tamén o Crealingua. O Crealingua é unha actividade na que os centros participan facendo actividades de vídeo o que queiran. E entón, a partir de aí, mándanos as súas propostas e aquelas que ganan conseguen o premio de que unha persoa experta na actividade na que gañaron achegas ao centro durante 2 ou 3 sesións e dá unha clase magistral. E despois, como nos tivemos que reciclar tamén na pandemia, temos o Regueifando. O Regueifando comezamos hai 4 anos. Consistía, cando non podían salir os rapaces da aula, en que un centro, imaginarevos, de Corcubión empezaba na Regueifa e lle mandaba un centro da Guarda que lle contestaba. Ese centro da Guarda lle mandaba outro da Coruña. E así fomos facendo un intercambio entre moitísimos centros e a verdade é que a día de hoxe sigue funcionando. Como vedes, o Correlingua, aparte de facer as actividades que vedes, é dicir, as 11 carreiras, despois falarei das carreiras, porque tamén é o que saibades a nosa realidade, as 11 carreiras estamos traballando durante todo o ano, vale? Habitualmente participan nas actividades do Correlingua sobre 20.000 nenos e nenas. Tendo en conta as carreiras,
e despois tamén o que son os obradoiros e as participacións nas diferentes actividades que temos. Ok? É fundamental, e ás veces iso sí que botamos en falta, a implicación do profesorado. Nós sen o profesorado non somos nada. Entón é moi complicado moitas veces que os centros acudan. Por exemplo, en Vigo o problema que temos fundamentalmente é dos autobuses. Porque os centros, ao ter tan pouca implicación da Xunta e ter tan poucos cartos para o centro, moitas veces non teñen autobuses. Non é que non queiran participar, sino que non teñen posibilidades orzamentarias para para levar os nenos á Praza do Rei. Entendedes? Entón é moi complicado. Falando de problemas económicos, aínda que temos a colaboración dos concellos, da maioría onde participamos, é certo que as deputacións, a Deputación de Ourense empezou a participar hai 2 anos, con moi pouquísimo, con pouco dinheiro. As que máis participan a día de hoxe son as deputacións da Coruña e de Lugo, e despois quería comentarvos para que os saibades tamén o que pasou coa provincia de Pontevedra. Na provincia de Pontevedra, ata hai 2 anos, tínhamos a maior participación económica de todas as deputacións. Tínhamos 30.000 euros, porque están aí publicados. Vale, o ano pasado, eses 30.000 euros convertéronse en 15.000 euros. Este ano tivemos unha reunión en setembro do 2024 e eses 15.000 euros seguían aí. Pero cal foi a nosa sorpresa cando aprobaron os orzamentos da Deputación? Eses 15.000 euros pasaron a ser 10.000 euros, sin previo aviso. Que saibades que tuvemos unha reunión con eles e nos dixeron que foi un malentendido. Evidentemente, non foi un malentendido, sino que nos están pouco a pouco dilapidando, e que saibades tamén que a todos os nenos e as nenas que participan no Correlingua se les dá un pequeno agasallo, se es un pano ou unha mochila, e levamos 2 anos na provincia de Pontevedra que non lles podemos dar ningún agasallo porque non temos o orzamento. Estamos buscando e conseguimos este ano empresas privadas que si nos patrocinan, non con moito, pero sí que nos botan un cabo, que son a Fundación Sistral, que é distribuidora da Almeida, e tamén a Academia Nos. Por exemplo, Eroski sí que colabora con nos todos os anos en Vigo, dándonos froita, e estamos empezando a tecer tamén unha rede de complicidade que vai ser coa participación ano que ven de algún persoeiro co Celta. Entón, quer decir, estamos empezando a termos que ir a empresa privada, porque senón é imposible coa carga de gastos que temos dar feito coa lingua. E despois, xa para rematar, quería falarvos de algo que estamos no Correlingua moi orgullosos. Estamos de todo, pero hai alguna actividade que nos orgullece máis, que é o Cantalingua. O Cantalingua, ao noso nivel, a un pequeno nivel, está facendo o traballo que debería facer a Televisión de Galicia e no seu día fixo o Sabadell Club. O Cantalingua dá a oportunidade a grupos noveis que cantan en galego ou non tan noveis de presentarse a un concurso, e aqueles gañadores do Cantalingua, os 3 ou 4 primeiros, teñen a oportunidade de participar nas 11 festas que se desenvolven no Correlingua. Evidentemente, a nivel pecuniario non é moito, pero tamén se dá a coñecer, e nós seguimos resaltando que é algo que debería de facer as entidades públicas, porque realmente hoxe para darse a coñecer os grupos galegos e teñen salas, pero no público non teñen ningún sitio onde poder traballar. Moitas gracias. Valemos escoitar agora entón a Aitor Rivas da Semente. Boa tarde, obrigado ao BNG por convidarnos, a Maribel e Gonzalo. Tantas veces estive aquí comprando libros ou dese lado sentado, e a primeira vez que me toca estar deste lado da mesa representando a Semente, que é un proxecto que leva 12 anos en Vigo
e que, se por min fose, debería desaparecer mañán. E explico por qué. A semente é un proxecto lingüístico que estamos resistindo o que as administracións públicas non fan. Oxalá desaparecesen, porque este é o papel que debería facer e fan nos países normais as administracións. Sabemos que é necesario, que é imprescindible, aínda sen apoios, creo que de ninguna institución pública, e aínda hai 14, 15, 16 familias implicadas que apostamos para que a crianza sexa íntegramente en galego. Seguramente non é o mellor proxecto do mundo, hai outros países onde funciona de outra maneira, pero creo, estou convencido de que é o mellor que temos aquí. A este nivel ofrecemos de entre 2 e 6 anos unha educación na que as crianzas se desenvolven en galego, se relacionan en galego entre elas, brincan en galego e continúan facendo vida en galego. Non é nada que non acontecese hai 40 anos en calquera casa deste país, pero sabemos que hoxe cada vez é máis difícil. O contexto sabemos cal é, pero sorprende, non deixa de sorprender, infelizmente, que non haxa apoios públicos para manter, xa non digo todas, pero polo menos unha parte das escolas en galego. Non pode depender do profesorado, non pode depender das direccións dos centros. Vale? Eu, como docente, entristezome cada día, corrixindo textos, exames, escoitando comentarios, o galego que lles chega aos adolescentes hoxe, mediante Instagram, TikTok. Entón, imagino que un de cada 20, ou 30, ou 50, ou 100 stories ou publicacións que miran é en galego. E o que non está nas redes hoxe non existe para eles. Nenos e nenas de 8, 10, 12 anos, moitas veces, ao falarlles en galego, miran así e preguntan English ou Spanish? Son as únicas dúas posibilidades que coñecen. E se miramos os medios, moitas veces é así. Sei que o público desta librería, destes debates, está concienciado e sabemos o que hai. Pero a miña reflexión é únicamente por que non existen máis espazos, xa non digo en galego, digo no que poidan continuar a educación, a vida en galego. Porque de momento temos de 2 a 6 anos. Estamos intentando instaurar o primario, e confío en que imos facelo no próximo ano, pero ata agora non hai maneira. Entón, 4 anos, 5 anos, 3 anos investidos, chegan ao primario e habitualmente en 2, 3 meses mudan a lingua. E, nalgúns casos, máis ou menos traumático. Chegan a casa, sei de historias persoais, de compañeiros, de amigos, nos que a filla chega e defraudada, enganástesme, mentístesme, cousas así, porque o que di a profesora ou o profesor non é o que escoitan na casa. E ninguén, creo que ninguén na sociedade, e as crianzas menos, quere estar fora do grupo, da comunidade. Entón, sobre o proxecto Semente, supoño que xa o coñeceredes, estamos aínda resistindo, creo que vai medrar, pero sí que sorprende en comparación con outras cidades que Vigo, a capital da loita obreira no seu momento, a capital do mundo editorial, a capital dun proletariado que foi motor do país, hoxe prácticamente cústame moito creer que non haxa máis familias interesadas. Que acontece? Pois, como dicía o compañeiro, sen as axudas económicas é máis complicado, problemas de desprazamento, o ritmo de vida, as familias bastante teñen ás veces, non, con manter a crianza. Por destacar 2 ou 3 cousas positivas, non? Porque realmente tamén podemos aproveitar para facer un pouco de propaganda, de publicidade, porque creo que é un proxecto que funciona. E a prova está aquí. Crianzas felices, sás, que brincan en galego, que fan vida plena, non só pola lingua, que para nós é unha cuestión importante, senón por todos os valores que transmite e promove. Por que non temos aínda axuda, escolas, edificios públicos,
que podían favorecer a tarefa? Pois aí está a pregunta. Houve peticións, tanto o Concello de Vigo, como a Deputación, como a Xunta de Galicia, e o normal é que non respondan. No caso dunha resposta que chegou outro día, case un ano e medio despois, foi que non querían privilexiar a uns sobre outros, que había os edificios públicos, etc. Entón, a única forma, de momento, é a resistencia, a implicación, o activismo, tamén neste caso lingüístico, pero consideramos que hai froitos que son moi interesantes. Os proxectos que se fan, neste caso a Semente de Vigo, está no bairro de Teis, a relación ca veciñanza, a cohesión entre familias e con persoas de fora, o contacto co medio, case todas as semanas van á praia e ao monte, coñecen máis nomes de árbores, de plantas e de animais que alumnado do bacharelato, saben o que acontece no mundo. Creo que das bandeiras que coñecen, ademais da galega, está de Palestina, e saben por que se celebra o 8 de marzo. Para min é máis que suficiente. Logo, se queredes, continuamos conversando. Boa tarde. Moitas grazas por convidarme, moitísimas grazas polo interese no programa Apego. Apego pola vida e pola lingua, subtitulámolo cando o creamos. E sempre que menciono isto, acórdame o que nos pasou moi ao comezo do programa en Pontevedra. Eu estou en a lingua porque traballo no Concello de Pontevedra e o Concello de Pontevedra forma parte desa asociación da que vos falarei despois. Pois unha nai de Pontevedra interesada no programa, estaba falando con ela e chegamos ao seu compañeiro e dixo, meu pai, ui, non, o pai nada, temos que deixalo a marxe disto porque o pai é fillo de migrantes galegos, criouse alén do Atlántico e cando volveu na vintena non entendeu que aquí houvese outra lingua, tivo moi mala experiencia, a min deixame facer cos nenos, pero con el non podemos contar. Bueno, pois non contamos con el, tiramos para adiante. Un par de semanas despois, aproximadamente, pouco tempo despois, esa familia foi a primeira actividade dentro do programa Apego. Era unha actividade de arrolos, tiña un bebé, era unha actividade para aprender a cantar arrolos. E cando saiu, a nai vai falar comigo o día seguinte ao servizo e dixo, pasou algo máxico. O primeiro arrolo que cantaron para aprender era o arrolo que lle cantaba, el lembrou que era o arrolo que lle cantaba a súa avoa cando era pequeno. El pensaba que non lembraba que tivera relación coa lingua. Ese primeiro arrolo moveuno por dentro. Hoxe en día seguen sendo unha familia do apego, el segue sen falar galego, pero estou segurísima de que a súa actitude cambiou. E isto é importante porque este programa é un chamado ás familias para entrar nunha aventura de amor, de arraigo e de identidade, de mantemento, de recuperación e de descuberta da lingua, falo, por suposto. A lingua que usamos no apego é a lingua como vínculo, como ferramenta de coñecemento para as crianzas, da casa ao mundo. Para as familias é a lingua de herdo, o herdo que recibimos dos nosos maiores e que legamos aos nosos fillos para que eles, a súa vez, poidan deixalo en herdanza. A lingua de cada familia conta de onde somos e de onde medramos, e ese é o eixo fundamental do programa Apego. Apego é un programa de normalización lingüística para a socialización e crianza en galego. Naceu por iniciativa de técnicos e técnicas, de profesionais agrupados na Cotenol, que é unha asociación, é a Coordinadora de Traballadores e Traballadoras de Normalización da Lingua, é unha asociación profesional de técnicos e técnicas. Foi posto en marcha de maneira solidaria e colaborativa por concellos de distintos signos políticos no ano 2015. Mantense na actualidade, 10 anos despois, facemos 10 anos, polo traballo en rede dos concellos, de moitísimos concellos. E vai medrará o Aveiro de a Lingua, que é a asociación que antes mencionou Ana, é unha asociación tamén de concellos, é a asociación de entidades locais pola lingua galega.
Se queredes despois explico por que montamos esa asociación. Este programa é, polo tanto, un programa integral para fomentar a transmisión do galego. No apego facilitamos argumentos en positivo, sempre en positivo. Achegamos recursos, se queredes despois tamén vos explico por qué. Creamos comunidade e tentamos crear as condicións para que as familias establezan redes. Arroupamos a crianza en galego desde a familia, dentro da familia primeiro, pero tamén atendemos os espazos de socialización. Ao final, o eixo fundamental das familias, do apego, son as familias con crianzas de 0 a 6 anos. Teño todo apuntado porque en 10 minutos dá para pouco, non quero deixar nada atrás. O obxectivo primeiro deste programa é devolverlles ás crianzas a oportunidade de aprender galego como lingua materna. E isto acontece nos primeiros anos. Aquí hai moita xente do ensino e sabedes que a adquisición de linguas de maneira natural é entre os 0 e os 6 anos. E esa é a idade marco do programa Apego. A lingua da familia, que se aprende neses primeiros anos, é a lingua que conta a nosa historia, que conta a historia da familia, pero tamén a nosa historia, e que nos sitúa no mundo. A esas idades, a lingua que escoitamos na familia e no noso lugar de socialización é a lingua do xogo, da descoberta da contorna e do mundo. E iso témolo en conta. Non é a lingua estándar. A lingua estándar van aprender na escola. A lingua da crianza é outra cousa, completamente diferente. Desde as variedades dialectais ata as expresións e a maneira de falar. E é unha lingua necesaria, que vai completar despois ese estándar que van aprender. E vai completar e vai permitir ter unha lingua, unha ferramenta completa e útil para o futuro. Xa me desvío, ves? A lingua da crianza é diferente a lingua estándar. Por iso nos queremos propiciar que se transmita a lingua galega desde a primeira infancia, a lingua da casa, axudar a socialización en galego e crear recursos, outra vez aquí os recursos, para a crianza e a educación desde o galego. As destinatarias, como xa vos dixen, son as crianzas de 0 a 6 anos. O noso obxectivo é que os nenos medren e as nenas medren aprendendo galego nesa época de aprendizaxe non consciente da lingua. Pero non nos diriximos directamente ás crianzas, porque somos plenamente conscientes de que por unha vez que veñan as crianzas a unha actividade o mes ou aínda que sexa a semana non van falar galego. É importante, é importantísimo. Pero non, nos con quen queremos traballar no apego é coas pais e coas nais, coas familias. E no apego teñen cabida moitísimos tipos de familias. As familias que falan sempre son fundamentais. As familias que falan ás veces, traballamos con elas para que falen máis. As que non falan nunca, pero poderían tamén. Facemos un proceso de reflexión para que muden os hábitos e damos ese apoio. As que non falan nunca porque non saben, pero queren aprender, tamén as hai. E as que non falan nunca porque non saben, xa se dan por perdidos os adultos, pero queren que os seus fillos dino elas. De verdade que as entrevistas do apego son a cousa máis bonita que che pode pasar traballando en normalización lingüística nun concello. Ben, fomos moi ambiciosas cando creamos este programa e marcamos distintos ámbitos de intervención para arroupar o traballo das familias. Por suposto, están as familias e as persoas coidadoras que están coas crianzas no día a día. Aí están tíos, tías, avós, aboas, amigos próximos, tal. Profesionais da educación fundamentais, de 0 a 6, de 0 a 3 e de 3 a 6. Ludotecas, actividades extraescolares, actividades de conciliación e de tempo libre, o lecer, os parques, os lugares onde se fan as festas de aniversario, libros, películas, contidos en rede, televisión, programación cultural. Como vedes, pensamos en todo. Outra cousa son os recursos e as forzas e a capacidade que temos desde servizos de normalización unipersoais nos que temos máis cousas que o programa Apego. Pero a idea está aí e traballamos na medida do posible inda que as familias son o centro. Para explicar o programa Apego, nas familias facemos primeiro un acollemento. Temos entrevistas persoais no servizo de normalización. Duran case unha hora e con cada familia individualizada porque adaptamos, segundo as circunstancias sociolingüísticas de cada familia, adaptamos os obxectivos do programa. Propoñémosles cousas, pois propoñémosles compromiso e esforzo
para falar, para non mudar de lingua, para axudar a manter o galego na casa a eses nenos, a eses cativos que empezan falando galego e despois acaban no sistema educativo e perden. Propoñémoslles manter ese galego. Falamos de dúbidas, de problemas, de recursos, de como afrontar os problemas e ofrecemos recursos, formación e información. Se algunha das persoas que estades aquí coñeces o programa Apego, seguramente será polas actividades. Hai moitas familias que din, veño para as actividades, e un momento. Non, as actividades son unha parte do programa, pero o programa Apego é moito máis. Ofrecemos recursos, formación e información. E a través de que medios? Dun web que se chama apego.gal, se tivese aquí unha pantalla estaba volo mostrando, pero é facilísimo de lembrar, apego.gal, de verdade que vos recomendo que o vexades, e un Facebook, que xa está un pouco en desuso, pero aínda mantén aí o Facebook e o web, mantémolo entre todos os concellos do apego. E tamén utilizamos como ferramentas de traballo para o programa o correo electrónico, que é fundamental, aí xa cada concello, cada servizo está en contacto coas súas familias, e as actividades que tamén organizamos cada concello a nosa medida e segundo as nosas necesidades e as necesidades das nosas familias. Se queredes despois tamén vos conto que temos en conta para organizar iso. Entón, incluímos actividades no programa Apego, claro que sí, pero esas actividades, como vos dicía, non van dirixidas aos nenos. Bueno, tamén van dirixidas aos nenos, pero primeiro van para os adultos. Eu sempre lles digo ás familias, tedes que ir ás actividades non pensando en que levos nenos son as actividades, levádelos, sí, e agora vos conto porque é importante. Pero é fundamental que os pais e as nais vayan dispostos a aprender, porque o que queremos no programa Apego é que aprendan cousas para repetir na casa, como aquel pai que vos contaba ao principio, que estaba nun obradoiro de arrolos. Non é en 40 minutos que pode durar o obradoiro, non repasamos 20 arrolos, se cadra traballamos 2, 3, 4, porque é para cantalos, para marchar dali con arrolos aprendidos e que iso entre na casa, ou reforzar os que xa teñen. As actividades son tamén contextos de socialización que nos parecen fundamentais, é algo que compartimos plenamente, xa me pasei, xa chego aos 10 minutos, xa remato. Esa socialización é fundamental para os pais e para as nais, porque temos pais e nais que son galegofalantes, pero que non fala galego habitualmente, ou hai moitísimos bilingües que non falan galego na casa, eu sei por qué, pero bueno, da igual. O que as relacións que empezan nunha lingua é máis fácil que continúen nesa lingua. Entón, as familias que se coñecen falando galego, inda que lles custe moitísimo, é máis fácil que sigan utilizando o galego. E tamén son moi importantes como espazo de socialización para as crianzas, porque os nenos e as nenas necesitan ver que non son os únicos nenos e nenas no mundo falando galego. Queremos reconstruir eses espazos, esa socialización en galego, que efectivamente hai 40 anos ou hai 50, depende dos sitios, en Pontevedra e moito máis, eran moi habituais e agora pois non serán tanto. Teño mostras de material, ofrecémoslles unha caixa, temos o web cheo de recursos e de argumentos para falar, temos CDs de música, temos actividades, temos moitísimas cousas. Entón, xa está, os 10 minutos acabaron, responderei encantadísima a calquera aspecto que queirades saber. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas aos tres. Eu creo que nos quedamos curtos cos tres, que poderíamos seguir escoitando perfectamente a calquera de vos, seguir desenvolvendo o que nos estaba descontando, pero se queredes lle damos paso entón a quen queira facer algunha pregunta e aí temos a Bon, eu primeiro parabenizar, e o máis importante, agradecer os labores que facedes as tres nos vosos campus, porque é necesario. Despois, un apuntamento que Anxo non o dixo, porque moi ben, tamén non é o seu papel como ponente, mas eu supoño que todas aquí xa sabemos. Xusto comentou que hai 2 anos, até hai 2 anos, o orzamento da Deputación de Pontevedra era un e a partir de hai 2 anos foi outro, porque hai 2 anos, con as eleccións municipais, entrou o PP a gobernar na Deputación de Pontevedra. Na Coruña de Lugo está o BNG en ambas as deputacións, no goberno de ambas as deputacións. E agora, a pregunta para os tres, moi breve, como aumentou desde o vosso comezo, que no caso teus foi hai moito máis tempo,
como aumentou a participación e se notades algún tipo de mudanza na actitude de cara aos vosos proxectos. Entón, como aumentou a participación e se houve algunha mellora na percepción nos tres casos, se pode ser. Nós tivemos unha participación máis ou menos moi similar en todos os anos. Ben é certo que con a pandemia tivemos 2 anos que foron un pouco máis baixas. Agora sí que se está recuperando outra vez a asistencia, pero como vos decía antes, moitas veces non é que non queiran ir, é que si teñen moitas dificultades para ir. O que sí percibimos este ano con todos os informes que saíron da lingua é unha maior receptividade no profesorado. É dicir, ás veces cando falas con eles, corre lingua, tal, que pasados, pero este ano sí que nos deu a impresión que sí que había máis interese en participar. Xa vos digo, moitas veces por complicacións que teñen nos propios centros. De feito, podo contaros que este ano en Vigo participaron, que foi o 29 de maio, 1.400 nenos e nenas, pero estaba previsto que iban participar casi 1.800, pero como tivemos que adiadoría por a chuvia, aí perdemos 5 ou 6 centros escolares. Pero nós, por exemplo, a participación é bastante regular. En canto ao número, claro, a nosa escola agora ten 14 familias, 13 ou 14, e este ano, algunhas das aquí presentes, as crianzas medran e teñen que pasar o primario. Entón, por cada unha que sae, a idea que entre outra, polo menos. Parece que este ano, se todo vai ben de números, ímonos manter, medrar unha ou dúas. Sei que hai 2 anos ou 3, tivemos que pechar. De feito, a miña filla quedou fora a primeira vez, porque non había espazo suficiente. Temos 2 educadoras, pero aínda así a ratio non daba. Entón, claro, se hai irmáus, se hai épocas nas que a natalidade, sabemos que houve un baixón tamén nestas idades, entón eu non me diría tanto por número, porque de feito nas actividades que organizamos veñen antigas familias, veñen crianzas xa que están no primario, continúan na rede, non? Por exemplo, este sábado, convídovos, temos unha festa na Devesa lá en Navia, pechar o mes de maio, faremos un maio, un roteiro polo Carballeira, estaremos alá toda a tarde. E aí seguro que van vir moitas crianzas que pasaron pola semente, familias, socias, amigas, que son as que manteñen o proxecto, non? Realmente. As familias somos unha parte, pero hai moita xente que non ten crianzas ou xa estivo e colabora como unha asociación máis. En socias estamos en 130, 140 por aí. Sí, non chegamos a 200, pero bueno, hai bastantes que manteñen o proxecto. Non sei se por época ou ás veces é difícil cuantificar por algo que fagas o resultado inmediato, porque entre 2 e 6 anos a marxe é pouca. Mellor hai familias interesadas que por motivos de moito tipo, principalmente xeográficos ou económicos, inda que intentamos que ninguén quede fora por motivos económicos, podense, as cotas que pagamos van en función da renda, hai formas de chegar a esa cota se non se pode pagar íntegra, etc. Pero ás veces, ou por desplazamento, ou por horario, entón, tamén un pouco simplista, a análise que eu fixen de que non hai máis familias en Vigo interesadas en educar a súa crianza en galego. Sei que non é así, pero, non sei, da poboación de Vigo cústame creer que non haxa máis que 13 familias. Entón, teremos un problema en parte de visibilización, iso é certo, ou de, non sei se de comodidade da sociedade. É certo que se tes unha escola infantil ao pé da casa, pois se cadra non atravesas Vigo para levala a outro sitio. Pero tamén é certo que, por exemplo, 4 ou 5 familias que este ano acaban non atoparon ningunha soa escola en Vigo onde lles garantan que en primario van como mínimo responderlles en galego os seus fillos. Iso tamén me custa creelo. Que o mellor hai unha que sí, unha escola que sabemos que funciona, pero non hai prazas xusto para ese ano. E tamén queremos, egoístamente,
pois que manteñan un pouquiño o grupo, que poidan ir xuntas, non é mesmo se entran 5 que falan galego nunha sala de aula a que vayan a 5 lugares distintos, iso sabemos como funciona, pero a situación é a que é. Entón, a nosa opción é o ano que ven instaurar xa o primario, empezar con primeiro, segundo, tal vez recuperar algunha das que están nos primeiros anos, que poida volver, e pouquiño a pouco, pois, cos modelos que temos, tanto en Compostela como en Trasancos, teñen o primario e están a punto de ir a polo secundario, sí? E a idea, para min, os meus soños, pois é, pois, como aconteceu coas Icastolas no País Vasco, por exemplo, pois que empezaron sendo unha asociación privada e logo viron que é o modelo que funciona. A inmersión lingüística sabemos que é a única solución, non? A nivel técnico é evidente. Outra cousa é se hai vontade de facelo, pero a única forma de manter unha lingua en retroceso é a inmersión, non hai outra. Pois o programa Apego non deixou de medrar desde que se creou, non deixou de medrar, pero depende en que concellos. Vigo, por exemplo, estaba no programa Apego ao comezo, pero despois houve un cambio de política lingüística municipal, Vigo saiu do programa Apego. Non, bueno, Da asociación tamén, de a lingua tamén. en a lingua nunca estivo. A lingua é unha asociación que se creou posteriormente. Temos moitos, bueno, non moitos, temos algúns programas desde os concellos, en normalización lingüística temos algúns programas colaborativos que mantemos, creamos unindo esforzos, porque estamos concellos grandes e tamén poden entrar concellos pequenos. De outra forma sería inviable para os concellos pequenos e para os concellos grandes tamén sería moi difícil. Pois, por exemplo, en Pontevedra ter un club de debate con moitos rapaces que quixesen participar. Aproveitámonos tamén desa rede. Bueno, esa é outra historia. Cando creamos os programas colaborativos, houve desde os concellos son administracións públicas, os cartos das administracións públicas hai que gastalos dunha maneira transparente, ordenada, moi marcada pola lei, e hai moitos problemas para facer cousas entre administracións. E se entre Deputación e Concellos iso ainda se entende, entre a Xunta e Concellos ainda se entende. Pero eu creo que a primeira vez que dixemos queremos facer este programa con este concello, con este concello, con este concello. Que? Iso non pode ser, cada quen ten que pagar o seu. Entón, por iso creamos a lingua. É unha asociación de concellos para poder canalizar por aí a xestión e o mantemento de Apego, do Club de Debate, do Enregueifate, de moitos programas que temos, bueno, non son moitos, pero algún programa imos tendo así en colaboración. Total, que sí, vai medrando, Apego vai medrando. Temos moitos concellos que se nos dan de baixa e outros concellos que queren entrar. Para entrar no Apego, os concellos só teñen que cumprir un requisito, ter un servizo técnico que poida adaptar o programa, avalialo, axustalo e facelo funcionar, porque isto non é un programa para facer obras de teatro ou facer moitos concertos en galego e xa está, non. Pero sí, é unha alegría ver que hai moito interese e hai moitos concellos que queren entrar, sí. E o Concello de Vigo esperamos que entre pronto tamén outra vez. Só por aclarar, para as persoas que non o saibades, o Concello de Vigo ten neste momento 2 prazas de técnica de normalización lingüística vacantes, sin cubrir, pero realmente só tivo cuberta durante anos unha das prazas, non cubriron as 2, bueno, non sei se en algún momento as cubriron, e desde o mes de novembro, creo lembrar, están vacantes as 2 e non hai visos nin pinta de que se vaya a solucionar. Pero bueno, non é por desanimar, algún día cambiarán as cousas, espero. Venga, alguén máis? Bueno, aquí un pouco preguntando primeiro agradecervos a labor que facedes as tres asociacións, porque creo que a labor da resistencia é fundamental. A nivel reflexión, a pena é justamente ter que falar de resistencia. Estamos xa nunha situación tan lamentable que non estamos falando de como vamos convertir unha xeración totalmente galego falante, sino como imos salvar algúns nenos
Eu son pai de dúas nenas castelán falantes. Os exemplos que falaste eran galego falantes ata que chegaron ao cole e chegaron dicindo que non lles gustan meus amigos, que non tal, e pasaron a ser totalmente castelán falantes. Na casa saben falar galego, falan cos avós, comigo a veces, pero son totalmente castelán falantes. O sea, no cole delas debía haber 4 nenos en todo o mundo que falaban galego, ahora xa non hai ningún. Lamentable que unha beliserancia brutal contra o galego. Hasta se marca os pais, ya tienes a filla do pai feminazi que fala galego. Gracias, pues sí. Eu creo que hai un problema moi de raíz, xa ata o momento no que consigamos plataformas en galego, é dicir, xa non só a escola, porque a escola é certo que é unha vía, pero ainda que o profesorado falara galego, os rapaces son moi reacios, porque a miña filla decía ebochado, porque claro, escoitaba botar e era ebochado porque Netflix, Disney, etc. ven os dibuxos, venos en castelán, non hai opción, hai 3 películas, é imposible. O xabarín está totalmente desactualizado, é unha medida que para conseguila xa é difícil. Seguimos loitando tamén como resistencia de que volve ter o xabarín, pero claro, ao final tes un dor de conciencia dicindo pois galego e con 6 anos tamén o Sin-chan dicindo cuiño, tetas, e dis, bueno, é conflictivo, pero polo menos que aprendan algo de galego. E aí vai a miña pregunta, é dicir, máis alá das políticas de resistencia, que políticas de máximos, o sea, hai alguna vía para revertir esta situación? Porque xa estamos moi mal, si xa nos 80 xa falábamos de como, xa lembro no instituto, estando en equipo de normalización, de a ver como revertimos a situación, eu agora vexo a situación que se atopan as miñas fillas, e é 100.000 veces peor, o sea, é certo que por primeira vez sinto esa sensación de isto ten volta atrás, hai políticas serias que poidan reverter esta situación e cales serían. Bueno, vouche contestar eu, se non lles importa os meus compañeros primeiro. Eu penso que sí, que hai políticas serias, que a situación se pode reverter, e de verdade, convídote a que veñas a algunha entrevista do programa Apego no Concello de Pontevedra algunha vez, porque sei que son pingas no océano, pero sí que dan moitísima esperanza. Vou vos contar a historia. Lembro outra historia, outro exemplo, porque penso que fala por el mesmo. Lembro unha nai embarazadísima que veu e contoume: eu quero sumarme ao programa Apego. Falas? Non. Nada, bueno, ás veces son profe, pero son profe de francés, entón, ás veces cos meus compañeiros, pero no cole non son profe de francés. Bueno, e a túa parella? Nada, somos de Pontevedra, nada, bueno, con algúns amigos falamos, pero, e entre vós, porque tamén é moi importante, en castelán, e que nos coñecemos en castelán, bueno, pero non, pero a nena queremos falar de galego, imos falar de galego, queremos falar de galego, e dixen, bueno, vale, moi ben, eu pensei, ala, ánimo, bueno, nada, xa iremos dando recursos, dando apoio, pouco a pouco. Son fieis 100% a todas as actividades do programa Apego. Xia ten xa Xulia ten xa 6 anos e Xulia segue sendo galego falante. Os pais conseguiron criar esa nena en galego, Xulia é galego falante. É verdade que a situación que acabas de contar ti no cole, esta nena tamén a dixo, o sea, tamén chegou a casa e dicir, por que falo diferente de todos os nenos? É verdade, iso está aí un problema, iso arránxase tamén con política educativa, basicamente, obviamente. Pero sí que hai esperanza, e sí que hai pequenos pasos, eu quero pensar que sí que hai esperanza, que sí que hai futuro, e por iso estamos deixándonos os cornos con programas como Apego, e hai moitísima xente traballando, a Semente o mesmo, e hai moitísima xente traballando tamén nas institucións, inda que ás veces non se vexa, tamén nas institucións, vale? Tamén nas administracións públicas. Hai moita xente traballando e hai políticas que se están facendo. Eu son optimista, son realista tamén, sei o que hai perfectamente, pero penso que non estamos nun punto de non retorno. Retomando o fío, penso, eu son optimista tamén,
pero penso que é moi complicado en canto as políticas dependan de legislaturas normalmente de 4 anos, duns e doutros. Mentres non haxa un consenso de que esta é a lingua do país e esta é a lingua da educación, a nivel educativo é moi difícil. Porque precisamente basta que uns fagan unha cousa para que outros o desfagan. E as leis e os papéis están aí. Cada vez que se fala de algo disto, moitos saberedes moito máis que a min destas cuestións, pero cada vez que se fala de algo disto, volven para atrás. É dicir, cousas que estaban pactadas. A lei de normalización lingüística neste país é do ano 83, por unanimidade do Parlamento. Decídeme unha lei que se fixese despois por unanimidade, porque creo que hai dúas máis, non? E os papéis e as leis que están aí non se están respetando. Entón, é moi complicado pensar nunha política, pois non sei, a non ser que confiemos en que a Unión Europea vai a salvarnos, pero que creo que non vai así nas outras linguas. Hoxe falando coas crianzas sobre Eurovisión, estaban falando das linguas e esas cousas. Francia, que non é un exemplo de defensa das linguas, enviou unha canción en corso, non hai moito, que non sei se gañou ou quedou aí. Estamos esperando as de España ou as de outros países. Virán os estonios a cantar noutra lingua, pero que se non hai un mínimo de conciencia, e non falo só agora das institucións, senón das familias, é moi complicado. É dicir, cada un como individuo podemos facer moi pouquiño. Con asociacións algo máis, e a nivel macro, pois sí. Entón, sendo optimista e recoñecendo o labor que fan moitísimas institucións, é absolutamente insuficiente no mundo no que vivimos, onde as cousas que chegan moi mediatizadas. Entón, infelizmente estamos na resistencia, non? Pero bueno, hai optimismo mentres haxa sementes, non? Que aí teñen unha de Castelao, non? Mirei antes, eu dígoche que o que enterran non é un cadáver, que é unha semente, non? Moncho Reboiras foi semente de vencer. Pois esa é a liña. Creo que non hai moito máis de momento. Pero bueno, existimos e resistimos, non? Pois eu sei que son optimista, e vexo moitas pinceladas. O meu fillo resistiu, xa é monolingüe grande, o pequeno galego burundés que ten 14 anos e con nós sempre falou en galego, e o que me anima que cando veñen os seus amigos a casa, que ningún é galego falante, nin por asomo, a nós sempre se nos dirixen en galego, A maioría deles, se ti lle falas en galego, a nós nos contestan en galego. E eu sí que vexo un pequeno cambio. Evidentemente, o que hai que cambiar é a política, Eso é o fundamental. Aquí ninguén é un herói. Entón, o decreto do 2010 fixemos moitísimo dano, moitísimo dano, moitísimo. Moito máis do que pensamos. E o digo eu porque o vivo na miña carne. O ser ensinante e ahora estar delegado sindical. Fíxonos moitísimo dano. E hai moita xente que se escura niso. Pero eu sí que son optimista, E se queredes vos conto unha anécdota que me pasou a min cando meu fillo pequeno tiña 5 anos, coa famosa, que a todos vos chegaría, a todas, a maioría, que sodes pais e nais, libreta viaxeira. Ele era o único galego falante da súa clase de 6 anos. Entón, un sábado, non sei onde fun, e chego, e estaba a chorar, pero desconsolado, É que miña nai obrígame a facer o da libreta viaxeira en galego. Claro, ele non quería ser diferente. Pero o que creo que temos que darlle é normalidade a iso. Non me preguntedes como saliu a miña redacción. Pero eu lle dixen, a ver, Anxo, tú podes hacer la redacción como tú quieras, tú eres libre para hacer eso. Sabes que me dixo? Ti és meu pai, e tesme que falar en galego. E eu dixen, no, si tú haces lo que quieres, yo también. Ao final fixa a redacción en galego, pero quer decir, temos que darlle normalidade a estes asuntos. E ás veces, coas persoas non hai que entrarlle a primeira, como quería, por certo, non sei se o sabedes, Gloria Lago, que veo Correlingua ali a Castrelos.
a preguntarle aos compañeros que é isto? E esa bandera? E como non lle contestou o noso compañero, señora, déxanos vivir, en casa, eso que hai que facer. E coa xente normal hai que achegalos a nós, achegalos. Pero evidentemente non nos equivoquemos, isto é unha cuestión política. E mentre non cambie a política, pouco podemos facer. A mí, se me permitides, tamén, eu tamén son optimista, pero tamén creo que fai falta un cambio político, senón vai ser moi difícil. E de todas formas, non é, como comentaba ao principio, non é só un problema do decreto do plurilingüismo, ainda que é certo que fixo moito dano, pero son moitas máis políticas as que se poden e deben cambiar, non? E en calquera caso, creo, non sei se vostedes a mesma apreciación, pero si é certo que, sobre todo en Vigo, a ver, que estamos nunha cidade diferente ao resto do país, tamén é certo, pero nese sentido, quero dicir, pero que si é certo que a maioría da xente non fala galego, pero tampouco é reacia ao galego, non? Quero dicir, a semente está, non creo eu que a maioría da xente sexa contraria ao galego e a que se utilice o galego e a que aumente o uso do galego. Polo menos é a miña apreciación, non sei se estades na mesma. Eu quero dar tamén un poquinho de esperanza. Primeiro, enhoraboa pola vosa labora, fantástica, maravillosa e necesaria. Pero quero dar tamén un poquinho de esperanza, porque, por exemplo, o contrario que tío contaches, nas asociacións culturais, por exemplo, que ensinamos pois canto tradicional, como pode ser de outro xeito, en galego, ven nenos e nenas que son castelanofalantes. Chegan ali, por atraídos, por compañeiros, por lo que sexa, e a medida que están con nós dentro das asociacións, cada vez é moito máis. Primeiro é no círculo noso, só falan en galego casi cando entran pola porta. Pero a pouco van, e a mellor, pois, falamos os pais, que nos institutos ou nos colexios felicítanos pola mellora que teñen a hora de falar, e sobre todo, pois, vais de riqueza de verbas, é dicir, hai esa pequena esperanza de, sin darse conta, tal vez, sin ser conscientes delo, están cada vez collendo moito máis como seu o galego. Coa vosa labora, digamos que de educación, e despois coa cultural, penso que un complemento, o que ti decías a lo mellor, non? Que rematan con 6 anos e despois chegan ao árido, non? Ao diferente. Aí con esas escolares, non? Esas actividades despois que os pais poden levar aos seus nenos, fan que se sinten que é unha ponte. Sinten que, bueno, si hai xente que fala en castelán, pero en galego e non pasa nada, e teño un círculo, teño a miña vida tamén en galego. Eu penso que iso é unha esperanza e que eles van despois a criar en galego tamén. Non sei se Unha alguén máis. pregunta era unha reflexión e sobre todo un apoio á labora e esperanza ao futuro. Algunha cuestión máis? Non sei se... Quería preguntarlle a Anxo, porque me quedei con unha historia que dixo que me parece interesante. Dixeche que hubo como máis participación ou máis ánimo a participar no Correlingua a raíz dos datos, últimos datos. E vos, e agora me vou da parte da Asociación Correlingua e paso a parte sindical, notades que o profesorado tamén está dando un paso a ver, digo porque sí que hai unha queixa xeral de que o profesorado abandonou tamén esa batalla lingüística, non? Nos centros, se notades que, bueno, que algún de repente saltaron as alarmas. Todo como botica, O que sí é certo que non só a nivel lingüístico, sabes, Carmen, a nivel xeral, sí que notamos un cambio grande no profesorado que está entrando, moi grande. Quero dicir, ás veces é complicado falar con eles, coa xente nova, porque se sienten como, entenderme ben o que quero dicir, como privilexiados, e non o son, porque non teñen ni idea,
por exemplo, do que perderon os últimos anos de dereitos. Por exemplo, alguén que entra no ensino non sabe que non se pode xubilar con 60 anos, como moitos dos seus compañeiros e compañeiras. E iso leva a nivel lingüístico, se queres. Sí que hai xente comprometida co idioma, xente nova, pero hai xente que non está implicada, Evidentemente, en cada centro sí que podes topar xente que se implica e xente que dá batalla, pero ás veces é complicado, Ás veces é complicado. Contaba o compañero da semente que para topar así algún centro onde haxa un caldo de cultivo bo para o idioma é complicado. Porque moitas veces sí que o pode haber en infantil, pero chegas a primaria, topas con alguén e xa cortaches de raíz ou viceversa. Entendes? Entón sí que é necesario, por eso eu decía, independentemente do traballo individual ou colectivo da asociación, é moi importante o tema político, é fundamental. Porque se hai unhas directrices, tienes que facelas. O ser funcionario ou funcionaria pública. Eso é así. Se non, dedícate a outra cousa. Sí que eu son positivo, pero sí que notei un cambio no ISA, É dicir, che agradecerche, vosotros sois los de no, los de la CIGA. A mí que me importa, yo prefiero ganar 5 euros que non ganar nada, sabes? Que non se en contra de todo o que perden. Poñes este exemplo como podría poñer calquera outro. Entón, sí que notamos un cambio no profesorado, A nivel lingüístico, hai de todo como en botica, como casi sempre o que sí este ano, o que sí nos topamos, é como, decir, de moita xente que o millón antes non era. Concho, saltoulle o chip, sabes? Que temos un problema. Si, eu creo que tamén nese tema unha das cuestións é a situación da universidade, porque todo ese profesorado antes pasou por unha universidade que, por desgraza neste país, está absolutamente castelanizada, ou non absolutamente, pero case absolutamente castelanizada. Na conversa que tivemos outro día coa rapazada nova, lembro que unha das compañeiras falou que era acabar a carreira de bioloxía e que durante toda a carreira só tivera 2 profesores que deran clases en galego. Pero, bueno, non hai máis que ver os informes que fixeron, por exemplo, na Universidade de Santiago de Compostela, onde creo que era, non sei se un 25% das aulas en galego, e é máis que nas outras 2 universidades. Bueno, por dicir, en Vigo xa nin se fan eses estudos directamente, o sea, entón, claro, para min o problema é que se nas escolas de formación do profesorado, sobre todo o profesorado de primaria, non se está utilizando o galego, non se lles exixe un nivel de galego e non se transmite esa necesidade de crianza en galego, é moi difícil que despois esa xente chegue aos colexios e transmita outra cousa que foi a que aprendeu, non? E ocorre mesmo co profesorado de secundaria, porque nas carreiras que estuda ese profesorado non teñen formación en galego directamente, o sea, non hai formación en idioma galego máis que o que poidan ter de que algún profesor, algunha profesora lles dé a clase. Entón, eso tamén é política universitaria, pero é política, claro. Non sei se queredes. Eu son optimista, pero son consciente de que, igual que percibiredes vos, que a sociedade se está polarizando. Hai moitísimas familias que xa viven desde hai un par de xeracións de costas ao galego, non teñen relación co galego. Entón, iso é un problema moi grande. E é moi fácil, o sea, en Vigo, en Pontevedra, nas cidades, é moi fácil facer a túa vida e non ver libros en galego, non ver recursos en galego, non atopar un profesor en galego, nas actividades extraescolares non tocas galego, e os nenos medran pensando que inglés, non? Falas en inglés. Entón, sí, é verdade que as políticas teñen que ser transversais, urxentes e moitísimo máis intensivas. Hai gromos, pero hai que cuidalos, sí. É verdade. O mellor é un contrasentido, no, que sendo cargo institucional vai a dicir o que vou dicir, porque efectivamente é un problema político da lingua, no? Mas non é só un problema gubernamental, no?
nin en San Caetano, nin no Pazo do Reo, vai haber un botón donde, premendo, regaleguicemos o país e fagamos hexemónico o uso da lingua propia deste país. Iso non existe. É un problema político, porque é un problema social e un problema ideolóxico e que obedece a causas ideolóxicas. É importante sinalalo, ¿no? Porque hai un contrasentido que se está a dar, e eu creo que felizmente nos últimos anos, que conforme avanzaron as políticas máis deliberadamente galegófobas de reclusión do idioma, de ritualización do idioma, de proscripción do idioma, ao tempo, como un vector no sentido contrario, de repente, efectivamente, hai máis familias, mesmo non sendo galegofalantes, que entenden a importancia da transmisión e fan un esforzo consciente que noutras xeracións non se fixeron, non? Que noutras xeracións non se facían, en favor do idioma, en favor de facilitar espazos co idioma. E hai elementos, efectivamente, para sermos optimistas. Nunca como antes, hoxe, se dispón de oferta cultural en galego e os espectáculos, as actividades para a infancia e para a crianzas en galego teñen un evidente suceso en termos de público, unha demanda que sobarda en moita oferta. Nunca, como hoxe antes, houve tanta oferta de música mesmo para crianzas en galego, nin oferta editorial, etc. Dicer que na mesma cidade como é Vigo, na que hai un evidente recuar no uso social do idioma, ao tempo se comeza a manifestar, non? E na que sexa un elemento así latente, unha maior sensibilidade en positivo. E eu creo que é importante remarcalo porque tamén é a evidencia de que non é un problema de liberdade, non é un problema de escolla. A situación sociolingüística que se vive na nosa cidade e que se vive no conxunto do país non obedece á vontade social do povo. E por iso, cando falamos de problema político, creo que tamén hai que darlle unha vertente máis ampla, que sei que complexiza, que lle dá algúns metros máis de altura o repto que hai que escalar, pero que esa é a dimensión real, que do que se trata de articular vontade consciente. E para iso é importante formular e lanzar preguntas para que a xente tamén se interrogue polo facto de como na maior cidade deste país efectivamente é perfectamente posible vivir 24 horas de costas ao galego. É dicir, o que é imposible, a non ser que vivas en ámbitos moi limitantes, non? Moi limitados, é a posibilidade de vivir plenamente 24 horas ao día, ni un só día do ano, na tua lingua propia. Bueno, e a pregunta do porqué, pois dá xogo, non? Porque aí é onde ves como diante da oferta positiva do idioma a reacción é, en xeral, positiva, porque é certo que pode haber unha fracción moi pequena, que por causas ideolóxicas que non son menores, polo avance tamén dese discurso do ultraespañolismo, esa vaga reaccionaria que está avanzando, pois que teña unha posición de resistencia a veces moi belixerante, ¿no? Moi belixerante, como se comentaba en algunha outra intervención, en contra do idioma, pero non é a posición nin de longe maioritaria. Entón, eu creo que efectivamente é esencial que as administracións deixen de ser un atranco, dende o nivel municipal até o nivel galego, deixen de ser un obstáculo e que sexan axentes que se comprometan a alargar os espazos de oportunidade para o desenvolvemento do galego como lingua normal, como lingua vehicular, efectivamente nunha lógica inmersiva. E a lógica inmersiva vai para alén mesmo do ámbito educativo, non? Porque eu que fun educado no decreto anterior, no 24795, eu nunca recibí matemáticas en galego e era troncal obrigatoria, non recibí xeografía en galego e era troncal obrigatoria, e tampouco física e química. É dicir, é importante a norma, sí, é importante reverter a norma, é importante o compromiso por parte das administracións, sí, mas non chega, É dicir, hai que ir a raiceira por baixo e hai que dar tamén esa batalla cultural, ¿no? Que din agora, que sería agora que está moi en boga, pero que é fundamental que non outra cousa que a batalla ideolóxica, que é visibilizar que o feito de que o galego retroceda en usos responde a que alguén decide arrinconalo, botalo contra, chantalo contra un lado e efectivamente dificultar o seu uso social, porque senón nos vamos facer tamén trampas, ¿no? E neso eu entendo que efectivamente as iniciativas de resistencia nos poden resultar frustrantes, ¿no? Mas son imprescindíveis, porque polo menos nos colocan un chance onde o que avanzar, ¿no? E colocan efectivamente e xeran preguntas, ¿no? Que exista unha escola semente na cidade, ¿no? Pois provoca determinados interrogantes e provoca e axita e provoca tamén algunha reflexión que eu creo que son moi importantes. Digo porque mañá poderemos derrogar o decreto da vergoña, poderemos facelo. Ben,
e poderemos impulsar políticas nun sentido contrario. Pero hai que ir a abordar o problema no seu conxunto e ten un alcance de carácter estructural, non? E se non vamos a entender como chegamos até aquí, porque é certo que houve consensos previos, correcto, e en que se materializaron, en que se materializou o desenvolvemento da Lei de Normación Lingüística o Plan Xeral, en que, non? En Vigo hai unha ordenanza do ano 88, aprobada tamén por unanimidade, establece que é a lingua oficial, non cooficial, de que a lingua oficial do Concello de Vigo é o galego. Bueno, non, claro, entón, aí o que é importante efectivamente estimular, eu creo que actividades como esta, campañas, iniciativas como as que están representadas hoxe na mesa, contribúen a visibilizar a causa da lingua para poñer acima da mesa ese elefante na sala do que algúns queren negar con esta trampa do pacto pola lingua e que hai un conflicto lingüístico e que si hai poderes fácticos e non tan fácticos que o que queren é seguir avanzando no proceso de españolización de Galiza, non? Porque negar o espazo da lingua é o primeiro paso para, efectivamente, cernar a identidade deste pobo como nación. E hai que tamén aproveitar para facer pedagogía nese sentido. Venga. Ana, podo? Sí, claro. Vou levar a auga ao meu rego, o programa Apego, recursos, e que vin cargada con un montón de cousas para ensinarvos, se quería. Na páxina web do Apego, no apartado de recursos, temos, pois iso, recursos creados para que poida descargar todo o mundo. Tamén os podes descargar en Vigo. E hai recursos, pois, como isto. Fomos facendo, no programa Apego, fomos facendo entre todos os concellos, pagamos o deseño de materiais que notamos que faltan, e que as familias nos contan que faltan, e que os educadores de 0 a 3 e de 3 a 6 nos contan que faltan. Entón, quero facer aquí entrega á Escola Semente do resumo do que podedes atopar na páxina web do Apego con todos os recursos. Bueno, doucho despois, que non sei. Mira, isto, por exemplo, é un xogo para estimular a psicomotricidade. Entón, non hai sitio, se non poñamos a todos. Di o cadelo agostiño que camiñes a modiño. Di Isabel a raposa que saltes a pata coxa. Isto para xogar, todas as familias poden xogar con ese xogo. Temos tamén feito... xa che gustou, Temos tamén, por exemplo, falta moito. Estas son tarxetas, este é un xogo para ir en coche, sobre todo para familias de máis dun neno, moi recomendable. Temos ovellas, avión... Que calados estades de repente. Niñatos, patinetes... Pero isto tamén serve para usalo como tarxetas para contar historias ou para empezar a ler, están en mayúsculas. Temos uns quebracabezas super bonitos con deseños de Leandro Lamas. Temos, bueno, que están noutra carpeta. Temos para traballar as rutinas e as emocións. Vedes, estas son tarxetas de rutinas das que se usan nos coles e tamén nas casas, que ademais son para aprender nunha cordiña, para estimular a psicomotricidade fina. Dúchome, xanto, merendo, almorzo, están en galego, non en inglés. Temos moitísimas cousas, de verdade, botadelle un ollo, porque son recursos moi interesantes. Temos adiviñas, estas adiviñas tamén serven para grandes, É un dominó de adiviñas, bueno, xa paro, é un dominó de adiviñas. Entón, a resposta está noutra tarxeta, as respostas están con pictogramas para que poidan xogar os nenos inda que non saiban ler, e sempre somos conscientes de que fai falta ás veces un apoio. Entón temos aí a chuleta, cebola, é a cebola, non penses como se di iso, a ovella. Teño unha caixa chea de cousas, se queredes despois botarlle un ollo podedes, e están todas no web, son PDFs para descargar e imprimir. Vale. Perdón, pero tiña que dicilo, Sí, claro. Graciñas, por certo, esquecínme antes... Esquecínme antes de agradecerlle de novo a Maribel e a Gonzalo o lote de libros que recebemos outro día. Fixémolo na web, pero agora aproveitamos, porque efectivamente unha cultura de resistencia mantense con persoas que colaboran. E tamén vos convido a facervos socias da Semente, e despois no formulario en semente.gal por só 5 euros, verdade? A que si que colaboramos, se colaboramos todas é mellor.
Hola. E o sábado? Hola. Que temos o sábado? Festiña dos Maios. Festiña dos Maios. Onde é? Festiña dos Maios E na onde é? Devesa. Na Devesa? Sí, e vai a ver chouripáns. E vai haber chouripán. Sí. Vale? Ímolo pasar ben, imos Y cantar, muy bien. brincar. Y vamos a brincar moito. Y xa está. E xa Ya está. está. Y xa está. Se me devolvedes a mí o micro. Sí. Escoitamos e xa marchamos, vale? Non sei se alguén quere comentar algo máis, se non imos ir rematando. Eu creo que nos podemos quedar coa mensaxe moi optimista de que hai moita xente facendo moitas cousas moi interesantes, como as que tivemos ocasión de escoitar hoxe aquí, pero tamén lugares como este, que non é único, que decir, hai máis, non? Pero a librería Cartabón é outro dos lugares que nos axudan a manter a esperanza e a ser optimistas, e creo que con iso nos debemos quedar, non? Que hai esforzo de moitas persoas facendo moitas cousas e sempre iso chega a bo porto. Moitas grazas a todas e todos por vir, continuamos véndonos nos seguintes actos. Moitas grazas.